Potenciar Galicia como destino náutico único e educativo é o obxectivo do proxecto Ecodestín. A iniciativa busca integrar o patrimonio na oferta náutica da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. Convertir a Eurorrexión nun destino náutico singular e internacional. Segundo, convertir a Eurorrexión nun destino deportivo, educativo, náutico. Terceiro, crear realmente e posicionar a nosa marca internacional que son os nosos ríos e as nosas rías. E por último, facer unha estrategia de tematizar os portos para que a xente que veña ás nosas rías e aos nosos portos quera visitar outros porque teñen unha temática do viño, unha temática gastronómica diferente e lle anime a facer rutas e escalas por distintos lugares. O plan conta cun investimento de máis de 2 millóns de euros e desenvolverase dende o 2017 ao 2019. Con Barros, Sanxenxo, Cabo de Cruz, Vilagarcía de Arousa ou Cambados son algúns dos portos galegos sobre os que actuará este plan, aos que se suman 8 portugueses. Preparando os portos e os municipios, facéndoos dispoñibles con reservas online, con chaves electrónicas, accesibles para discapacitados, aumentando a capacidade de tránsitos ampliando espazos en distintos portos, unindo os portos e as villas, volver a abrir os portos como punto de entrada ás cidades ou ás villas, e creando unha serie de infraestructuras que non existen noutros lugares de Europa para diferenciarnos e facer que a experiencia do que nos visita sexa distinta. A intención é atraer visitantes nacionais e sobre todo internacionais, facendo especial fincapé na promoción en Francia, Alemanha, países escandinavos e Norteamérica, ofrecendo un produto completo e atractivo. Porque nos interesa que fora nos coñezan por los elementos importantes que temos en Galicia, sexa Douro, sexa Santiago, e a ría evidentemente non se pode partir, por eso están o que son os concellos e outro lado da zona de Coruña. Ademais deste proxecto, nas rías galegas xa funcionan os minicruceiros, os 10 ferries previstos para o mes de setembro e as excursións en veleiro, todo dando forma a unha oferta náutica que agarda estar a pleno rendemento o vindeiro ano.